Son Neumático, no meu canal falo sobre todo de literatura en galego do colectivo LGBTIQA e de música en galego. Recebín o premio de calidade lingüística do certame Youtubeiras e hoxe veño a contarvos un pouco como é o meu proceso creativo para chegar a estes vídeos que publico. Para iso tendes que saber que realmente o meu canal xurdiu como unha iniciativa para estudar a literatura galega que entra na Sabao. Entón ao principio eran resumos dos meus apuntamentos, de apuntamentos de outros centros de ensino, de manuais que ia consultando, e cando acabei de preparar a selectividade foi cando fun encontrando o meu verdadeiro estilo como youtubeire. Agora mesmo polo xeral os meus vídeos falan dunha temática en concreto con un ou varios libros no centro. Entón na primeira parte do meu proceso creativo, que é pensar un pouco sobre que quero falar, sempre o primeiro que teño que decidir é ou ben a temática da que vai ir o vídeo ou ben o libro que vou recomendar. Partindo da temática, no meu próximo vídeo podería querer falar da memoria histórica do colectivo LGBTIQA na Galiza e para iso buscaría tamén algún libro que recomendar en galego con esa temática. Por exemplo, A defunción dos sexos de Daniela Fernández. Normalmente busco falar de algo que me interese, de algo que saiba ou de algo que quera aprender máis. E a raíz desa temática busco un libro que sirva como bibliografía, como podría ser neste caso un ensaio divulgativo, histórico sobre precisamente este tema, un libro que me sirva de apoio ou tamén un libro que dea outra perspectiva ou que amplíe máis sobre o que estou a falar. Tamén moitas veces emprego libros de ficción porque penso que así, nunha situación ficticia, moitas veces é máis fácil empatizar con esa temática e un reforzo para entendelo de xeito práctico. Mas como dixen antes, tamén há outros vídeos que parten máis dos libros que vou lendo e non dunha temática en concreto. Para iso eu teño este caderno que levo conta de todos os libros que vou lendo e vou subliñando tamén aqueles dos que máis gosto ou dos que gostaría de falar no canal. Alén diso, no meu canal só recomendo libros en galego e priorizo aqueles que estexan en galego da Galiza. Por exemplo, agora mesmo xusto estou a ler Memoria diversa, de Eva Mejuto. Estou a gostar moito dele, é un libro que precisamente recupera a memoria histórica do colectivo LGBTIQA na Galiza a través de entrevistas. Como estou a gostar moito del, seguramente acabe querendo recomendalo no meu canal. Entón, pensando que quero recomendalo, seguramente se me ocorra facer un vídeo sobre a memoria histórica do colectivo LGBTIQA na Galiza. Neste caso, partindo dun libro do que gostei, pensei na temática que quería tratar. Ao revés que no caso anterior, coa defunción dos sexos de Daniela Fernández. Mas tamén há ocasións como esta en que varios libros me poden servir para falar dunha mesma temática, entón decido facer vídeos recopilazón de libros sobre unha mesma temática. Neste exemplo podería incluir a defunción dos sexos, a memoria diversa ou incluso Noses inadaptades. E unha vez que teño o libro ou libros que quero recomendar e a temática da que quero falar, o que ven é o guión. A hora de facer o guión non gosto de escrever un documento onde poña ponto por ponto todo o que vou dicer, senón que tento facerme unha guía con unha palabra ou dúas de todos os temas polos que quero pasar ou os datos importantes, e o guión vai por dous lados. Por un lado a temática, paso moito tempo investigando a través de vídeos, libros, tamén a través de falar con persoas concretas, e a medida que vou lendo ou vendo recursos tamén vou guardándoos para incluir na bibliografía do vídeo despois. A medida que vou facendo esa investigación tamén me parece igual de importante ir simplificando eses datos. E para falar do libro voume facendo un guión con aqueles pontos dos que realmente gostei, polos que penso que podería gostarlle a outra persoa. Vexo reseñas ou recomendacións de outras persoas para ter outras perspectivas e tamén teño moi en conta aqueles vídeos que haxa na rede ou entrevistas da propia persoa que escreveu o libro para non ofendela ou para non dicer nada que vaya en contra da súa intención. Para gravar a miña disposición é un pouco caótica. Vedes por aquí o meu setup, agora mesmo gravo no meu cuarto, simplemente é o meu escritorio con dous focos montados por detrás da cámara. No medio está o trípode onde debería ir a cámara, mas estou a gravar con ela. Debaixo xusto enfrente está o micrófono co que gravo. Se vedes ao lado un caderno é porque aí é onde teño o guión e o Rode está conectado a un computador pequeno, un computador portátil, a través dunha tarxeta de son, porque así é como podo gravar o audio. Aínda que claro, o estar gravando o audio e o vídeo en diferentes sitios, teño que acordarme de dar unha palmada para despois sincronizalos. Mas isto é agora, que xa levo 2 anos co canal, xa gañei algún premio e que fun investindo estes cartos en mellorar o meu equipamento. Antes, en vez dun trípode, o que empregaba eran varias enciclopedias unha enriba da outra para que a cámara non caíse. E para iluminarme comecei simplemente coa luz xeral dun cuarto. Tamén comecei sen micrófono, só co propio micrófono que traía a miña cámara, aínda que iso é certo, a reflex que eu teño, a 1300D, xa a tiña de antes. Moitas veces para facer vídeos para YouTube o que conta máis é a idea e o esforzo que poñas nesa idea do que o equipo. É que é certo, o equipo tamén importa. Cando xa está todo grabado é o momento de pasar os arquivos ao computador grande e editar. Primeiro importo todos os arquivos no programa, despois sincronizo o vídeo co audio do micrófono. En terceiro lugar, corto os espacios en silencio. Cando xa teño todo o vídeo recortado, chega o momento de meter cousas para axilizar. Mentres vou falando, ao meu lado vou incluindo unhas palabras que son como un esquema cando falo dunha persoa concreta, dun libro concreto, de algo que poda haber unha imaxe. Tamén incluo esa imaxe ao meu lado. Outra cousa que axuda co dinamismo
dinamismo e incluir algúns zooms nalgún momento. É algo que estou facendo sobre todo nos meus últimos vídeos e intercalar outros vídeos de persoas que falen do mesmo tema, das persoas que escreveron os libros falando deses libros. Algo que me é de moita axuda é mostrarlle o vídeo a algunha persoa de confianza para que o vexa antes de ninguén e me dé a opinión. Entón agora xa publicas o vídeo. Non tan rápido, primeiro teño que elaborar unha miniatura que é a imaxe que a xente ve antes de entrar no vídeo. Busco tirar unha foto que chame a atención e incluir imaxes dos libros que estou a falar e sobre todo seguir un estilo. Miniaturas moradas para cando falo do xénero, do colectivo LGBTIQA, miniaturas azuis para cando falo de música, miniaturas laranxas para cando simplemente falo de libros e con miniatura tamén vai un pouco o título. Hai que buscar un título que chame a atención e moitas veces se te axuda que dea un pouco lugar a confusón. Aquí lo que confunde a xente vai lle dar máis ganas de clicar, polo xeral. Por exemplo, neste vídeo falo de Heartstopper, é unha serie que adoro e que racha con moitos tópicos negativos de representación LGBTIQA, mas pola miniatura e polo título semella todo o contrario. E cando xa teño iso e subo ao arquivo YouTube, tento facer unha bibliografía na caixa da descrición onde inclúa todos os materiais que eu fun consultando. Tamén inclúo ligazóns para que a xente poda comprar os libros dos que falo no vídeo. E cando está todo listo, subo o vídeo oculto para que o vexan só as persoas que están no meu Patreon, para que teñan acceso anticipado exclusivo. Cando chego o domingo ás 5 da tarde, porque eu sempre publico un de cada 2 domingos ás 5 da tarde, teño que avisar polas miñas redes a xente de que acabo de publicar un vídeo, entón polo menos poño un tweet, subo unha historia ao Instagram e ás veces fago algún TikTok. Mais adiante, ao longo desa semana ou da seguinte, tamén subo algún anaquiño do vídeo para lembrarlle a xente que ese vídeo existe, e así sería o proceso creativo dun dos meus vídeos. Xa vos digo que o meu proceso foi algo que eu fun encontrando, co que eu me fun sentindo cómodo a medida de ir practicando, ir facendo moitos vídeos e ir facendo cousas que non interesaban tanto. Mas se non vos é de utilidade, non tedes por que seguir exactamente os meus pasos. E non vos preocupedes se non tedes recursos suficientes para pagar este material que eu teño, porque se sodes constantes e traballades e ides facendo comunidade, pode chegar un momento en que podades monetizar o voso canal, criar un Patreon. Son cousas que eu xa fixen e aínda que é certo que na monetización do YouTube tampouco estou a gañar unha millonada, poden servir para ir mellorando pouco a pouco o equipo. Tamén vos recomendaría que vos animasedes a subir vídeos ao YouTube e a participar no certame Youtubeiras, porque vamos ver, teñen 7.500 euros en premios e temos unha comunidade lindísima. Así que xa sabedes, atreveivos e pensai que para a rede a nosa.